representa para min é un traballo de xa moitos anos que levo competindo en terceira e para min é un orgullo, que dicía antes, representar Galicia, estar entre tantos xogadores que estamos a nivel amateur, pero aunque seña a nivel amateur, bueno, sentimos moi importantes e é un auténtico placer, a verdad. Son moi boas, ao final bueno, é un orgullo poder representar a Galicia, estar entre estes 18 elixidos e bueno, temos un grupo moi importante, xente joven con moito futuro e bueno, estamos aquí veteranos para aportar o noso graniño de area e con moitas ilusións e moitas ganas de que comece xa isto. Sí, a ver, temos pros e contras, ao final, bueno, xogamos contra León, que son anfitrións, e despois Andalucía, que, bueno, por número de xogadores, a ter dous grupos, creemos que bueno, seguramente teñan un cuadro de xogadores importantes. Tamén temos un pouquinho a suerte de que, bueno, vamos ver un pouquinho a xogar, ter algúns máis de datos, porque a xogar o viernes, nós xogamos sábado, entón, bueno, xogar sábado e domingo tamén se xuntan moitos partidos, un pouquinho pros e contras que ten este formato.